Os comedores escolares e o Plan Madruga reactivaron hoxe a súa actividade, uns servizos xestionados pola FAMPA e que estiveron a piques de cancelarse pola crise da COVID. Finalmente, a Federación de Nais e Pais conseguiu asinar un protocolo para dar servizo a 18 centros pontevedreses. Agora mesmo temos os 18 comedores que tiñamos aquí en Pontevedra, máis os 5 que temos en Marín. Está pendente de abrirse Ponte Sampaio, que están rematando as obras. Estamos atendendo hoxe aos 650 alumnos máis ou menos de comedores. Entendemos que esta cifra irá subindo segundo vaya pasando o curso, segundo pase este mes, que no que probablemente moitas familias xa arranxaron os seus temas de conciliación, estarán pendentes para ver se poden incorporarse o mes que ven, pero bueno, unha baixa sensible, un 25% que tiñamos habitualmente, pero creemos que unha parte dela vai se recuperar. O protocolo anti-COVID implantado nestes comedores obriga a algúns colexios a dobrar a quenda de comida. É o caso do Álvarez Limeses, do Vidal Portela, do Vilaverde e do CEP Campolongo. Ademais, o uso da máscara é obrigatorio e trátase de manter os grupos burbulla de cada clase. Hai unha serie de medidas que son inevitables, que nos doen especialmente porque van contra o proxecto educativo, que son evitar restringir as actividades que se facían antes. Tamén é certo que non se permiten os lavados de dentes, nin o lavado de bocas, non? Bueno, son cuestións que nos preocupan porque evidentemente é unha merma da calidade no sentido do valor educativo do comedor. Pero bueno, é o que toca por esta situación. Todas as medidas implantadas neste curso escolar encarecen inevitablemente os prezos. Este ano, acudir ao comedor os 5 días da semana terá un custe de 83,55 euros ao mes. É unha subida considerable porque o ano pasado costaba sobre 75, pero bueno, menos do que podía preverse, en parte porque nos tratamos de axustar o persoal ás ratios que temos de alumnos agora mesmo, tamén porque tratamos de un pouco buscar medidas alternativas a non ter que ter monitores de sobra simplemente sen facer ningún tipo de traballo por culpa de se acaso algún monitor tiña síntomas de COVID. Entón, buscamos métodos alternativos para non ter que facer eses desembolsos e a maiores tamén porque, bueno, a Federación está introducindo parte do seu orzamento de convenio co Concello de Pontevedra que habitualmente utilizaba para facer actividades e que nesta situación non se pode facer, pois trasladala a axudar a baixar o precio do comedor. Nos vindeiros días, a FAMPA irá analizando a situación de cada centro, asustando as medidas de forma dinámica e reforzando o persoal en función das necesidades do servizo.